Benvidas, benvidos e benvides a un novo capítulo de Moito por Ler, a iniciativa da Fundación Xistral dentro da plataforma moitoporler.gal, que empezábamos o pasado mes de febreiro e que busca dar maior visibilidade ao libro galego, ademais de dignificalo, e divulgar a nosa literatura e lingua. Hoxe saudamos vos desde as instalacións de Arnoia, a maior distribuidora editorial do noroeste peninsular. En esta nova entrega acompáñanos Borxa González, fundador de Orgullo Galego, e a gran comunidade digital que podedes atopar nas redes sociais e na web orgullogalego.gal. Benvido e moitas grazas por acompañarnos en Moito por Ler. Graciñas. Como dicía, na entradiña do videopodcast, Orgullo Galego é unha comunidade digital, unha moi grande comunidade digital, que empezastes, pois eso, hai uns 10 anos. Contanos, como xurdiu esta iniciativa pola que che damos os nosos parabéns, desde logo. Graciñas, bueno, en primeiro lugar agradecer o convite, ademais estamos nun sitio, bueno, impresionante, sí. E, bueno, o proxecto comezou un pouco, pois, entre o meu compañeiro Anxo e eu, dixemos, bueno, podíamos crear un proxecto en Facebook, unha páxina na que poder dar a coñecer un pouco, pois, as nosas inquedanzas, un pouco como nos veamos o mundo, tamén nos participamos en distintos espazos sociais, culturais, e entón queríamos ter como unha pequena conta de Facebook na que puidéramos dar a coñecer toda esa actividade cultural e social que facíamos, non? Entón, bueno, tiñamos como un obxectivo a longo prazo poder chegar a 10.000 seguidores no Facebook, algo que tamén, bueno, era un poquinho de andar por casa, tampouco tiñamos un interese en que fose un gran proxecto en que, bueno, se non chegábamos aos 10.000 en 2 anos chegábamos en 10, pero, bueno, ese era o objetivo. O que pasa que nun mes, pois, rachou todas as nosas ideas, entón tivemos que reformular un pouquiño. E como se leva esa responsabilidade, Borxa? 10.000 seguidores en tan pouco tempo e moita xente seguíndovos. Sí, pois, a ver, realmente eu sempre intentei levalo, pois, sendo eu mesmo, non? Un proxecto no que fose, e eu creo que é un pouco o segredo tamén, non ser un mesmo, dicir o que pensas, pero sí que é certo que ás veces mides un pouco o que dis no momento no que comeces a ver que a xente que sí que che coñece pola rúa, que che para, que che din lin isto, gustoume moito isto, ou ese tipo de cousas, ou incluso persoas que che botan unha mirada pola rúa, non? Entón, aí cando empezas a dicir, bueno, temos algo importante, non vou dicir moi grande, pero importante entre mans, e sí que intentas levalo pois un xeito natural, pero tamén con, digamos, un pouco de responsabilidade, non? Como dicíamos, comezastes hai 10 anos, uns comezos, bueno, que nos estás a describir. Cales eran os obxectivos que tiñades nese comezo? Existía un baleiro no ámbito digital sobre a nosa lingua e cultura? Bueno, os obxectivos sempre foron os mesmos, non? Divulgar pois sobre a lingua, a cultura, a historia, as tradicións, todo orientado sobre todo un pouco o que nos gusta, non? Pois nos disfrutamos facendo esta serie de cousas, disfrutamos vendo o patrimonio, coñecendo, descubrindo, etc. Pois vamos facer en redes algo pois, que nos guste, non? Naquel momento sí que había xa contido en galego en redes, xa viña de moi atrás, pero ao igual que anos despois, ou incluso na actualidade, sí que non había moito, non? Entón, bueno, nós non buscábamos cubrir un oco, simplemente buscábamos, pois, aportarnos o grau de area na visibilización do idioma nun espazo tan importante como son as redes sociais, pero tamén falar de algo que nos gusta, non? O vosso traballo no día a día implica, pois, decidir temas, crear contidos, estudar novos formatos para chegar aos públicos. Como é ese proceso e que lugar ocupa o libro en galego, nesa creatividade vosa? Pois é un proceso complexo. Eu, por exemplo, no meu caso, son unha persoa moi, digamos, disciplinada e como moi autocrítica. Entón, sempre, todo o que intento facer, repaso 50.000 veces, non? Entón, sempre tes que, a hora de gravar un vídeo, por exemplo, non é só gravar ni preparar un guión, é documentarte, e comprobar que o que estás a ler tamén noutras fontes para ver que ten un sentido, que ten unha coherencia, que é un contido certeiro, non?
E no caso dos libros, para min teñen un papel fundamental no proxecto de documentación. Por exemplo, hai uns meses fixemos un caderno de tradicións de San Xoán para a newsletter, ese caderno ven precedido dunha lectura de distintos libros sobre as tradicións de San Xoán, sobre antropoloxía, sobre lendas, tradicións, ler cuestións de Taboada Chivite, de Vicente Risco, non? Entón o libro para min é algo fundamental. Eu xa digo, teño feito vídeos de 2 minutos nos que para gravar iso pois tiven que ler 2 libros, non? Moitas veces reler libros, entón, bueno, para mí teñen un papel fundamental, porque é certo que en internet accedemos a moita información, sí, pero ás veces, e cando falamos tamén de tradicións, acceder a certa documentación que hai en libros xa hai 50, 100, 150 anos é fundamental tamén para poder dar contexto ao que falas hoxe, non? Os libros que usades como material de consulta e documentación para a creación dos contidos, pero que tamén ocupan espazo na web, non? Na vosa tenda tamén hai libros de antropoloxía, etnografía, libro galego, vaya. Efectivamente, por unha parte, en cada data significativa, pois San Xoán de Entroido, etc., sempre facemos recomendacións e libros asociados con esa temática. Tamén buscamos un pouco de recomendación de libros, digamos, actuais, non? Moitas veces, pois, quizáis vamos a libros xa hai 20, 30, 50 anos, tamén buscamos mostrar que na actualidade estáse producindo moitísimo libro en galego de moita calidade, de moitos temas, e como dís, non, na tenda tamén temos aí unha pequena colaboración con Aborígene, na que tamén pois buscamos dende a nosa pequena capacidade, non, dar a coñecer libros centrados, como digo, na mitoloxía, nas lendas, na antropoloxía, que é o tema que sustenta precisamente o orgullo galego, non? Falabas aí un anaquiño, Borxa, dos creadores de contido en galego, que por fortuna, non, a comunidade non deixa de crecer. Por que crees que se está a promover esta tendencia, esta fantástica tendencia, por outro lado? É un tema interesante que penso que vamos necesitar uns anos para estudalo e para saber un pouco o motivo, pero sí que hai un crecemento bestial. E ademais é un crecemento que se está a dar... Antes principalmente falábamos en galego sobre precisamente cultura, lingua, historia, pero agora tes temas en galego para falar de maquillaxe, de deporte, de cualquier tema. E iso penso que é algo fundamental, mostrar que en galego podemos falar de cuestións que non teñen que ver só co galego, non, coa lingua, coa cultura, etc. E logo tamén eu penso que houve moitas creadoras e creadores que foron facendo o camiño e demostrando que o galego non é un idioma que limita e co que podes chegar a moitísima xente, e que nun contexto en redes sociais onde o que se busca tamén moito é o nicho, non? É ter unha comunidade activa, ter unha comunidade que se identifique coa tua filosofía, co idioma, etc. Penso que é algo que fomenta tamén precisamente que cada vez haxa máis xente creando contido en galego. Eu supoño que animan a outros, non? Pois eso, motivan tamén a crear e buscar novos contidos que ofrecer a comunidade. Claro, e ademais que hai xente que, bueno, que quere comezar un tema, pois, imaginade, de viaxes polo mundo. Non había nada en galego, pois, xente que di, vale, vou ser o primeiro, entón van abrindo o camiño, non? Divulgar, e vos fixestes isto, non? De abrir camiño tamén, divulgar a nosa cultura e historia é un dos obxectivos, como dicías antes, non? De orgullo galego, e os libros, pois os libros e a nosa literatura é unha fonte inesgotable tamén para nutrirse destes temas, é un recurso máis. Que lle dirías a alguén que nos estea a ver, que non lea en galego para que comece a facelo? Como animarías? Pois, bueno, por unha parte, decatarse, que eu creo que é algo que todos os que lemos en galego decatámonos, que o uso do idioma tamén explica e dalle un significado ao que estás a ler que non o fai noutros idiomas. Eu sempre poño exemplo, miña avoa, por exemplo, era que leu moi pouquiño na súa vida, e custaballe moito, e hai anos dixenlle, por que non lees o libro de Memorias un neno labrego? Comezou a lelo, e claro, quedou namorada non só pola historia que contaba, que identificaba a súa xeración, sino tamén pola serie de palabras que lembraba de cando era pequena, que dicía, bueno, que todo este léxico foi desaparecendo, non? Entón, comezar a ler en galego, pois é ampliar o teu léxico, entender historias, sobre todo cando falamos en Galicia, que non teñen sentido se non son en galego, non? Pois mesmamente da mitoloxía, das lendas, e tamén, bueno, fortalecer, pois un espazo que eu penso que o libro en galego ten unha calidade tremenda, e como digo, é conectar un pouco tamén coas túas raíces,
raíces co sitio de onde vives, non? E como dicía antes coas redes sociais, no libro en galego temos temas abondo para ler e para descubrir, non? E para todas as idades. Temáticas, xéneros, a diversidade ampla e onde escoller tamén, non? Efectivamente. Unha fonte inesgotable. Por que crees que é importante ler libros en galego nestes intres, neste momento no que a lingua retrocede? Eu, por unha parte, non, o que comentaba, penso que é un xeito de conectar coa túa terra, coas túas raíces. Penso que nun contexto de globalización, no que cada vez somos máis iguais, consumimos o mesmo, lemos o mesmo, escoitamos o mesmo, penso que ler libro en galego tamén é un xeito de diferenciación, é un xeito de tamén fortalecer a túa cultura e a túa identidade. Como digo, nun contexto moi agresivo coas culturas máis pequenas, hai cada vez máis presión penso eu, do libro internacional. Entón penso que fortalecer o libro en galego tamén é levalo cara ao exterior, bueno, porque é unha experiencia, vamos, eu que son de familia galego-falante, pero que fun educado en castelán, ler libros en galego foron moitos libros que marcaron a miña vida, de algún xeito, a miña adolescencia, non? E penso que aí podes descubrir historias e podes conectar con historias que, como digo, noutro idioma non poderías. Pois falemos deses libros, non? Estás facendo memoria de libros que marcaron a túa adolescencia. Igual son libros que podes recomendar ás persoas que nos estean a ver. Que 3 libros en galego recomendarías? Pois, a ver, a mí gustame moito ler. Teño moitísimos libros que para mí son referentes, entón seleccionar 3 é moi complexo. Poden ser 4, se queres. Pero hai un libro que é dos que máis me gustou na adolescencia e que non é un libro galego, pero que está traducido galego, que se chama Mecano escrito da segunda orixe, que foi un libro que para min encantoume, maravilloume, e lino, pois, ora levo, pois, igual 15, 20 anos en ler, pero daquelas lino 10, 15 veces, moitísimo. Logo hai outro libro que me gusta moito do antropólogo Rafael Quentía, que se chama Eichas contar. É un libro fascinante, sobre todo para xente que queira coñecer todo o tema da mitoloxía, das lendas, etc. E outro libro que penso que xa, aínda que non saiu aí tanto, pero que xa é referente, Infamia de Ledicia Costas, non? Que tamén é precisamente unha escritora que moitas veces na miña xeración os referentes son Suso de Toro, Manuel Rivas, Marilar Alexandre, etc. Pero creo que ela xa se convertiu nunha referente, non, para moitísima xente. Este libro de Ledicia que estás a mencionar ten poucos anos, Mecano escrito uns cantos máis, o de Rafael, pois, debe ter polo medio, non? Polo medio, en torno a 7, 10 anos, quizás. Son libros perfectamente accesibles que poden atopar pois as persoas que nos estean a ver nas librarías, adquirilos, lelos e disfrutalos. Hai algún autor ou autora galega que che guste, que consideres imprescindible? Se así, quen é e por qué? A ver, unha como tal, eu teño varios. Unha delas, por exemplo, unha persoa que a min, os seus libros que me engancharon moitísimo é Domingo Villar. Os seus libros para min foron impresionantes, aparte no momento no que os lín, eu vivía en Vigo, entón podía facerme unha idea na mente de cada sitio, non? Os espazos. Sí. Marilar Alexandre para min foi unha persoa que me marcou tamén de moi novo. Suso de Toro, Manuel Rivas, Xosé Neira Vilas. Tamén sí que me gustaron moito os libros que lín de Teresa Moure. Se xa hai, bueno, unha diversidade moi grande. Serían uns pouquiños, pero seguro que me estou esquecendo. Son nomes de autores e autoras que recomendas, que che gustan especialmente, de xéneros diversos tamén, non? Les de todo, Borxa? Xéneros diversos ou hai algo que che guste especialmente? Eu leo de todo. Sí que é certo que agora levo uns anos, porque tamén ten que ver como eu traballo, non? Moito en mitoloxía, lendas, antropoloxía, historia, sobre todo iso estou a ler moito. E logo tamén, que é algo que penso que aí o libro en galego ainda pode conquistar moitos máis espazos, son a traducción ao galego de libros de temáticas de outros países. Agora estou a ler un libro que aínda non está en galego, que ten que ver co pobo inuit no norte, bueno, todo de Rusia, Siberia, toda esa zona, e penso que son temáticas que podemos chegar a xente facendo en galego tamén, non? Libros en galego, falemos un pouco da lingua, esmorece o galego, bueno, está en retroceso, a xente nova é o futuro, non? Como ves esta situación entre este público? Como podemos achegar a lingua aos públicos máis novos, tamén a través dos libros?
Claro, sempre intento non trasladar unha imaxe negativa do idioma, sempre tento ser positivo, e eu que vou moitos institutos a dar as charlas, pois teño unha idea de o que hai nos institutos, pero é certo que o idioma esmorece, é unha realidade, non? Pero esmorece non só na xente nova, tamén xa en xeracións anteriores. Pero eu penso que temos a capacidade e temos a posibilidade de poder chegar a xente, de prestixiar o idioma e de recuperar falantes, porque co libro podemos facer o mesmo que o que está a pasar coa música. Eu sempre falo agora do fenómeno que se está a dar con Novelouro elegido de Rapans, ves rapaces de 12, 13, 16 anos tolísimos coa súa música, cantando en galego. Entón, eso significa que se emprendemos o camiño certeiro, a xente non é... quero dicir, sobre todo a xente nova non ten unha visión negativa do idioma, non? Simplemente penso que ás veces erramos o xeito de chegarlles. Entón, eu penso que co libro, aparte de que hai unha variedade, como digo, de temáticas enorme, penso que igual ainda temos a tarefa pendente entre todas e todos de achegarlles libros cos que conecten. Eu, na miña infancia, pois, a gran maioría dos cursos tiven a sorte de ter un profesorado que me chegou libros en galego, que foi fundamental, porque conectaban coa miña xeración, pero sí que é certo que logo, pois, noutras ocasións, tiñas libros que era como máis unha obriga, co que non entendías, non conectabas. Sí. Entón, penso que si dende moi novo, tanto na casa como na escola, porque na casa é fundamental, si que lles achegamos libros que conecten co que a eles lles gusta, eso pode abrir camiño para mellorar tamén o uso do idioma e mellorar a súa presenza nestas tramos de idade, non? Pois oxalá poidamos conectar así con eses públicos, non? As xeracións anteriores e que a lingua siga, por suposto. Volvemos ao proxecto do Orgullo Galego, xa estamos rematando a conversa. Que proxectos tendes entre mans que estades a preparar para os próximos meses que se poida contar? Pois, bueno, por unha parte, así, que sería o proxecto principal, que o que estamos a traballar é que no mes de xaneiro, onde Orgullo Galego emprendemos unha expedición dentro da Sociedade Antropolóxica Galega a Arxelia, ao Sáhara, ao sur. Fomos ali a descubrir e a convivir cos povos tuareg, a entender un pouco máis a súa cultura, a poder ver semellanzas coa cultura galega, que, por certo, atopamos no tema dos gravados, os petróglifos, etc. E agora está na fase de produción dun documental, dun libro, bueno, especialmente dun documental que vai a sacar a Sociedade Antropolóxica Galega, no que nos facemos parte, e que vai ser o gran proxecto do que temos participado nestes últimos anos. Tamén, bueno, recentemente puidemos ir a Bulgaria a coñecer un pouco máis ali dos entroidos que hai en toda Europa. A idea é poder agora nos seguintes meses ir descubrindo tamén novos entroidos e poder facer un estudo de campo, non, en comparación cos entroidos que temos aquí, fortalecer un poquinho máis a tenda online do Orgullo Galego. Queremos seguir sacando tamén material propio e logo, sobre todo, seguir mellorando no que no aspecto da creación de contido. Estou agora orientado, que é o obxectivo de futuro, en fortalecer a newsletter do Orgullo Galego, porque eu sempre digo, as redes sociais non son nosas, e como desaparezan un día, quedamos en proxecto. Entón, estamos buscando mediante a web e mediante a newsletter fortalecer o proxecto. Esa comunidade. Esa comunidade, e iso é o que estamos orientados para os próximos meses e de cara ao próximo ano. Pois que non é pouco, Borxa, estaremos moi atentas ás creacións e aos novos contidos que nos ides servindo, e animamos ás persoas que nos esteades a ver pois a consultar as redes, a web de Orgullo Galego, Fachenda Galega, tamén poderíamos dicir, e a seguir lendo en galego. Isto foi todo, moitísimas grazas por acompañarnos, moitas grazas, Borxa, por estar aí moito por ler, e ata a próxima. Ata a próxima, graciñas.